Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe vos traio 3 recetas que facer este samaín. Todas as recetas levan sal, a receta original, pero eu non lla boto, así que tedelo en conta. A primeira receta é o colcanon, que creo que sería así. É unha receta irlandesa e precisamos 4 patacas, 4 cebolletas, pementa negra, manteiga e cale. E o primeiro que faremos será cortar as patacas en dados pequenos para cocelas. Unha vez as patacas están cocidas, collemos a manteiga e remexemos. Eu botaríalle máis porque a verdade é que a receta seguiu bastante sosaina, así que botadelle bastante manteiga se queredes. E despois botamos o cale 1 minuto a ferver. E xuntamos a cebolleta picada e o cale e o picamos. E por último xuntamos todo e poñemos pementa negra e se queredes a maiores podedes botar un pouco máis de manteiga, porque o que dixen antes, que queda bastante, como que me esperaba un sabor moito máis explosivo desta receta. É unha receta tradicional de Irlanda que se toma en samaín, así que, esperaba máis, pero mellor con máis manteiga queda mellor. Pero igualmente estaba moi rica. A seguinte receta é unha fondue de cabaza e precisamos unha cabaza, aceite de oliva virxe, un allo, queixo rallado, un pemento verde, un pemento vermello, nuez moscada, guindillas e pementa negra. Picamos os pementos, o allo e as guindillas. Eu metín 4 dentes de allo e 2 guindillas e sofreímos todo. Despois cortamos unha cabaza a metade e cortámola en dadiños. Neste caso eu cortei toda a cabaza para usala tamén para a receta seguinte. Entón cocémola toda ata que vexamos que está blandiña e despois a colamos para quitarlle toda a auga. Unha vez estea douradiño todo, botamos un pouco de cabaza e remexemos. Botamos pementa negra e a nuez moscada. E agora botamos todo o queixo. Dependendo de como queirades que quede, deixadelo máis tempo ou menos, pero sempre a temperatura moi baixiña para que non se vos queme. Eu no meu caso non quería que fose totalmente líquido como pode ser unha fondue, así que eu quería algo máis sólido para untar no pan, así que quedou así, non a deixei moitísimo tempo. E a verdade é que esta receta co pan quedou riquísima, así que vos la recomendo. A seguinte receta é un postre tradicional de Galicia, de Samaín, que son as chulas de cabaza, e precisaremos cabaza, que usaremos a que quedou da receta anterior, 100 gramos de fariña, e azufre en polvo, 3 ovos, levadura, un sobre, aceite de oliva e mel, que non aparece aí. Botamos toda a cabaza xa escurrida nun bol e botamos os 3 ovos. Remexemos todo ben e despois botamos a fariña.
remexemos ben e cando este unha masa máis uniforme botamos a levadura. Botamos de mel para endulzar, a que queirades. Eu, por exemplo, non me gusta moi doce, así que non lle botei moita. E cando xa está todo, botamos aceite nunha tixola e botamos a masa para fritir. Esta masa deu para lo menos 20 chulas, pero bueno, como tiñamos este plato precioso, para que quedase moi bonito así a vista, pois puxemos solo 3 aquí e botamos o azucre en pó e xa estaría. E bueno, estas 3 recetas estaban boísimas e son moi fáciles e rápidas de facer. E sí que é certo que a primeira receta, como dixen, o mellor lle faltaba un pouco de sabor, así que con máis manteiga pois poderíase solucionar. E bueno, ata aquí o vídeo e espero que disfrutedes deste Samaín.